O Consello Sectorial de Pesca de Ribeira mantivo esta mañá unha reunión ordinaria na que se trataron diversos temas de interese para o noso sector do mar. Un deles tivo que ver co libre marisqueo. A este respecto, o órgano representativo aprobou prestar o seu apoio cara a reivindicación dun novo modelo de xestión do libre marisqueo de acordo coas pretensións das cofradías. A xuntanza estivo presidida polo alcalde Manuel Ruiz e contou, entre outros, coa participación dos voceiros de todos os grupos municipais, os patróns maiores de Aguiño e Ribeira, o administrador da lonxa municipal e representantes do sector do arrastre. As únicas zonas productivas son as que traballan, as que resiembran, o que son as cofradías. E as zonas de libre marisqueo pois son unhas zonas que só sirven, por unha parte, para crear conflictividade entre quen está entrando e salindo, entre unha e outra, en esas fronteiras que hai entre a de libre marisqueo ou a concesionada, que son zonas que, sendo pois da mesma posibilidad que as que están concesionadas, producen moito menos. Non se sabe, incluso, eu diría, o que produce, porque unha cofradía ten un tope, polo tanto, o que ali collen vai a pasar por unha lonxa, o que vai por libre marisqueo, pois o que pasa ou deixa de pasar non é tan claro, non? Entonces, nun momento en que precisamente este ano eu creo que a produción que se prevé en esas zonas é moi baixa, pois está levando a preocupación a todo o mundo por darlle un cambio na xestión deso, non? O mismo, ao mellor, un cambio de forma de traballo, de forma de, non só de traballo de traballar realmente na zona, sino de coidala, de buscar outras alternativas ao día de hoxe para que podamos aproveitarnos toda a ría. Penso que máis ben non é que lle queramos lanzar a pelota á Consellería de Pesca, sino que o que queremos é que eles nos boten unha man e busquen eles, entre nós, nós falando tamén, cas cofradías colindantes e con toda a área da Lousa, para buscar unha mellor opción de traballo e unha alternativa mellor para poder defender máis a causa e defender o pan das familias que estamos traballando, que son moitas. Ademais, os integrantes do Consello acordaron solicitar ao Goberno estatal unha nova regularización dos motores das embarcacións de artes menores, baixo a premisa de que non implican maior esforzo pesqueiro, pero si redundan na mellora das condicións laborais e de seguridade dos mariñeiros. Outra cuestión da que se deu conta foi a inclusión da Asociación de Empresarios de Ribeira no seo deste órgano representativo dos intereses do mar.